Ben, bo días a todos e a todas. Iniciamos o pleno extraordinario. Primeiro punto, expediente da Conta Xeral 2024, a súa aprobación. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Moitas gracias, señor alcalde. A Conta Xeral do Concello de Culleredo correspondente ao exercicio económico 2024, formada pola intervención municipal e rendida polo presidente, foi informada favorablemente pola Comisión Especial de Contas celebrada o pasado 3 de xuño de 2026 e non habéndose presentado ningunha alegación a mesma durante o período de exposición pública, propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal a aprobación da Conta Xeral do Concello de Culleredo correspondente a dito exercicio económico 2024. Moitas gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Alguna intervención? Sí? Ben. Ten a palabra, en primeiro lugar, dona Tais Palla, de Alternativa dos Veciños. Gracias, alcalde. Bos días. Sí, a nosa intervención simplemente vai a ser ceñida a facer un par de preguntas que nos gustaría que foran respostadas neste pleno e é que efectivamente a conta xeral que estamos a someter aquí é a do 2024 e figura o resultado que arroxa é un superávit de 5,6 millóns de euros. Pois nos gustaría que tanto a nós como, ao fin e ao cabo, os veciños que nos poidan estar escoitando agora ou cando escoiten na súa casa, se nos poida argumentar a que se debe que efectivamente pois haya este sobrante e que non fora invertido en beneficio dos veciños, xa que hai moitas cousas, supoño que todos estaremos de acordo aquí, nas que podían ser invertidos ese cartos sin necesidade de quedar nas arcas do Concello. É importante ter en conta que non nos encontramos ante unha empresa privada que o feito de que lle quede beneficio pode ser algo a salientar a nivel positivo, senón que aquí, ao fin e ao cabo, importante sería que todos os cartos que teñamos foran destinados a quen verdadeiramente deben de ser destinados, que é o beneficio dos veciños. Entonces, a que se debe ese superávit e argumentacións ou explicacións lóxicas para que isto sea así, e tamén é importante ter en conta neste momento a propósito de que a Conta Xeral é un documento que pretende reflectir a realidade contable do Concello e, en todo caso, a aplicación dos presupostos, dos orzamentos. Bueno, pois é un momento importante para resaltar que nos encontramos a estas alturas do mandato con os orzamentos prorrogados desde o comezo do mandato, que a priori parece que levamos un tempo anunciando que se cadran neste último ano hai unha aprobación de presupostos, pero que polo momento tampouco está sendo unha realidade. Entón, bueno, é un momento para esgrimir argumentos e explicacións aos nosos veciños de por que non fomos quen, ou neste caso o grupo de goberno non foi quen de aportar un documento contable que pudera ser aprobado e que se puderan traer uns orzamentos a estas alturas e porque levamos 3 anos efectivamente prorrogando os orzamentos sin ánimo de que as cousas foran de outra maneira. Entón, basicamente, o que pedimos, máis que facer un relato do que podemos ver no documento, que tamén podería ser, pero non vai ser a nosa argumentación, senón o que pedimos é explicacións e argumentos non só para nós, que tamén, senón, como digo, para os veciños que nos poidan escoitar tanto agora como cando o teñan a ben de facer. Nada máis, moitas grazas. Ben, pois, sin desvirtuar o punto que nos ocupa, que é o da Conta Xeral, concelleira. Que solamente decir que non sei de onde sacou ese dato de 5 millóns de resultado. Me está sorprendendo porque na liquidación, na Conta Xeral, no informe proposta da Conta Xeral, e se deriva da liquidación, o resultado orzamentario é de 8.621.000. Bueno, é imposible que todo se poida executar en un solo exercicio orzamentario, non só dende o punto de vista dos gastos, senón desde o punto de vista de execución de inversións. Hai que ter en conta que o presuposto é unha cousa e a execución, ao final, a liquidación é outra cousa diferente, e ocorren moitos acontecementos ao longo dese período. Entre outras cousas, hai que ter en conta que nós, por exemplo, temos moitísimos informes sectoriales para pedir para calquera inversión que teñamos que facer no Concello, pois temos que pedir informes sectoriais de AENA, moitas veces de ADIF, de AESA, de autopistas, o que nos leva a que non todo se poida executar dentro dun ano presupuestario. De feito, a execución das inversións
ocasións suele prorrogarse de un ano para outro e tamén do resto dos gastos, sendo normalmente plurianuales, ainda que nun exercicio se meta coa intención de facelo en ese exercicio, esa execución, pode prorrogarse no tempo e demorarse a súa execución definitiva ata exercicios posteriores. E con respecto ao orzamento, esta semana espero poder, por fin, pasarlles unha proposta de orzamento para o próximo exercicio. Sí, pero igualmente non temos argumentos relativos a por que non se trouxo o orzamento hasta este momento e que pasou nestes 3 anos para prorrogalo de maneira reiterada. Se nos pode dar algún argumento tamén que sexa factible e creíble con respecto a isto. Bueno, decir que aquí neste punto da orde do día non hai un turno de rogos e preguntas e nos vamos a ceñir o que o punto ordinario que nos ocupa, que é a conta xeral. Vale. Señor Chouciño. Grazas, alcalde. Imos ver. Recordemos unha vez máis que facemos hoxe aquí. Estamos avaliando a presentación da conta xeral do ano 2024. Estamos en 2026, a mediados de 2026. A conta xeral de 2024 debería estar rendida hai casi un ano. Por tanto, iso xa é algo relevante. A inacción deste Concello exténdese a todas as cuestións, tamén as administrativas, pero é sobre todo destacable todo o que están percibindo unánimamente a cidadanía a respecto desa inacción, desa incompetencia e desa falta de resposta aos seus problemas. Agora ben, non é un problema menor que a conta xeral chegue con este retraso. Preguntábamos na comisión informativa de hai 15 días cantas subvencións ou cantas abachegas se perderon ou se estarían a perder por culpa de non ter presentado en tempo a conta xeral, salían por peteneros, pero despois soubemos que sí, que había perdas de subvencións que algunhas administracións condicionan a que este presentada a conta xeral. Esta conta xeral tamén nos permite avaliar como foi o 2024. Efectivamente, hai 4 millóns de euros que sobraron. A ustedes é moi curioso botar a vista atrás e ver que en exercicios anteriores nos que se rendía a conta xeral e sobraba unha cantidade que xa de por sí era unha barbaridade, que era 1,5 millón, 2 millóns de euros, aínda tiñan así o papo de mandar comunicados á prensa dicindo que en realidade era un éxito, que lle sobraran cartos e que era un froito do aforro por unha excelente xestión. Tiñan ese valor, non? Cando a xente ve na rúa todo o contrario, non? E ve que o que quedan é sin executar cartos que se necesitarían para que se dé a reparación ás beiras rúas que están en mal estado, as fochancas dos viais, aos desbroces das carreteras, etc., etc., etc. Pero ustedes presumían, en aquel momento presumían. Claro, cando sobran 4 millóns de euros de 25, xa lles dá hasta reparo hasta ustedes mesmos, que teñen a jeta de hormigón armado, non? Pero hasta lles dá reparo, non salir a dicir, sí, que como milloramos aínda máis a xestión, pois agora xa sobran 4 millóns. Xa, entonces o éxito total sería que sobraron os 25, non? Que ten o Concello de Culleredo de orzamento cada ano de media. O asunto é que a conta xeral danos información para botarlle un repaso a como están as cousas. Aportanos toda esa información ca fotofixa de un exercicio de 2024. 31 de decembro de 2024 esta é a situación, este é o balance, este é a conta de resultado, etc. E aí hai un documento que nós sempre consideramos clave, que é a memoria da alcaldía, en donde, de forma narrativa, pois faise un balance dese exercicio. É de reseñar, porque o temos falado moitas veces desde o Bloque Nacionalista Galego, e mesmo temos presentado unha moción para que se levara adiante o feito de que, vou ler o párrafo tal cual, entrecomillado, o Concello non dispón a data de aprobación das contas anuais deste exercicio dun inventario de bens detallado e conciliado cos importes que figuran nas contas do inmobilizado. Ben,
pasen as 6 da memoria. É dicir, non temos un inventario actualizado do que temos, dos bens, dos dereitos, de acordo? Isto despois desarrollaremos algunhas cousas a respecto desto, pero isto de por sí é para votarlles en contra da conta xeral. Non pode haber unha conta xeral que diga que non temos un inventario, que non sepamos que cousas temos, que dereitos temos. Non só os bens, sino tamén os dereitos, que son moi importantes, non? Aí está o caso recente da Garrocha, na que vostedes lle decían á Diputación que, mellor dito, decíanlle á Fiscalía, pola denuncia dun veciño polo incendio que houve o 18 de agosto do 2025, que non lle reclamen ao Concello de Culleredo que a Garrocha e o Monte Costa son da Diputación porque se extinguiu o convenio. Bueno, pois resulta que non se extinguira o convenio, ustedes mentiron, a Fiscalía. É tan grave como eso, como que non ter un inventario actualizado, pois non hai un sitio onde comprobar se efectivamente estaba en vigor ou non. Ustedes tocaron así, según lles, dixo, aquí non nos convén decir que sí, que é nosa, pois vamos decir que é da Diputación. E non había ningún documento, parece ser, que rompera a ambigüedade, non? Votamos de menos, xa o dixemos na Comisión Informativa, non? Que non se fale para nada dos inmobles municipais do Centro Logístico de Transportes en Ledoño. Ese centro logístico, despois de décadas de litixios, pois resulta que quedan para o Concello, xa non vamos falar do pasado, xa saben que me gustaría remitirme a ampliálo, pero vamos facer un punto a parte no momento en que efectivamente se recuperan os bens que a liquidación do lugar. E resulta que temos ali 2 edificios, nada menos, non é un localucho, non, son 2 edificios. E, ademais, temos o aparcamento de camións, que está en estes momentos sendo explotado por unha empresa que ten ali na gasolinera un cartel, ou mellor dito ali, que di, si quere aparcar, hable con la gasolinera, en donde se estima que son perto de 300.000 euros de rendemento que o Concello de Culleredo está perdendo ao ano. Pois tampouco hai unha referencia a eso. Parece que esa estimación non merece ninguna liña na memoria para dar o que se fala da contabilidade, verdad? Que reflexe a imaxe fiel das contas e do patrimonio. Por certo, solicitamos na Comisión Informativa que se nos dera copia das discrepancias aos reparos de intervención que houve durante 2024. Que sumaron un importe superior a 6 millóns de euros nos que a intervención puso reparo porque dixo que se carecía de os elementos fundamentais. Señor alcalde, se ten moito apuro co que está tramitando no móvil, fago unha pausa e seguimos despois, porque seguramente se estea despistando. No, yo creo que se está despistando usted, pero prosiga. Non, pero que ademais queda bastante feo, verdad? Que usted estea mirando o móvil mentre se lle está falando desde un grupo político municipal que escolleron os veciños, usted máis ou menos, é que a resposta sea esa. Señor Chouciño, o móvil é unha ferramenta de traballo na cal se poden facer consultas sobre o que vostede está a tratar. De acordo? Co cal, non sei se vostede o utiliza así, eu sí. Entón, vostede prosiga co seu debate e se de verdad, se non ten ganas de continuar... Durante toda a miña intervención, mirando vostede o móvil. Se vostede non ten ganas, non sei se está consultando ou se está xogando ao Candy Crush como aquela señora tan famosa. Creo que hai que ser un pouco respetuoso. Sí. Adoece vostede aplíquese o conto. Adoece bastante deso. Debería ser usted bastante máis respetuoso. Centro debate no punto de orde do día. Car corporación. Sigo. Decía que tiñamos solicitado na Comisión Informativa que se nos dera copia de todas as discrepancias aos reparos da intervención, que deron lugar a que o alcalde decidira que quen ganaba sempre é o discrepante e non a intervención. Nos 6 millóns de euros que se di que carecen dos elementos fundamentais para conformar un contrato. Por tanto, tamén non dispoñemos desde a corporación, desde os membros da corporación, desa información actualizada a día de hoxe para ver cousas como algunha que temos preguntado sobre como, por exemplo,
que a señora Marta Figueroa, concelleira de personal, pois discrepe ela, xa non é que discrepen os técnicos, que é o que se ten que ser, senón que discrepa un cargo político. E o señor alcalde, pois, dalle a razón á súa concelleira, que é un cargo político, non é un técnico, a respecto de discrepancia coa interventora. Se situéramos todas as discrepancias, poderíamos ver en que momento empezou a ter esa conduta, que constanos que non é de sempre, e en que momento, pois, xa vale todo, absolutamente. Non nos deron esa información. A día de hoxe, pleno de proposta de aprobación da conta xeral, non nos deron esa información. Non se fala para nada, por exemplo, de que hai de un feito tan relevante como a reclamación do IBI do vengado e non cobrado a AP9 e tamén do estado de reclamación da revisión catastral do IBI de AP9, en donde, recordemos, o sea, houve varias xuntanzas, incluso a nivel supramunicipal. Aí parece ser que quen levaba así a dianteira era o Concello de Abegondo, para reclamar aquel IBI ao que se tería dereito non se lle pagou por parte da AP9. Ben, pois, creo que houve un litigio planteado polo conxunto de concellos, nada se soubo, seguramente teñamos aí pendente moitos cartos de avaliar. Pois tamén, ao noso modo de ver, merecería unha liña na memoria que dixera como está eso a día de hoxe. Volvemos un momento a falar que os ingresos totais do Concello de Culleredo, a parte de ingresos da liquidación do orzamento e, por tanto, da conta xeral, foron de 25 millóns de euros. Que vote conta asente, vale, de o que representa que sobren 4 millóns de euros e que vote conta asente de si, cos 25 millóns de euros, que son achegas do que aportamos todos polo IBI, po imposto de rodarse, etc., etc., pois se están rendindo o que se debe, non? A percepción unánime a nos parece-nos que é a contraria, pero está ben que a cidadanía tamén teña esas cifras. Ben, sobroulles a vostede, por exemplo, cartos do DUSI, do Programa de Fondos Europeos, sobroulle cartos do POS de 2021, nun caso de 980.000 euros e noutro caso de 650.000 euros. Eso foi en 2024. Tamén do POS de 2023. Sobranlles cartos. Parece que son incapaces vostedes de aplicalos a xenerar os bens e servicios que se merecen os cidadáns. A respecto da memoria, eu máis ben dos documentos contables, hai un apartado que fala de feitos relevantes posteriores ao peche do exercicio. Tendo en conta que o peche do exercicio é o 31 de decembro de 2024, transcurriu un ano e medio, claro que hai feitos relevantes, pero vostedes ese apartado deixan en blanco. Non é relevante anotar que non existen orzamentos nin para 2025 nin para 2026. É relevante, claro que é. Decímoslle máis. Esta información que se nos rinde en este momento é relevante tamén a hora de mirar cuestións que sucederon como, por exemplo, os dous informes que emitiu o Consello de Contas a respecto de Culleredo. O último deles para o ano 2022 e 2023. Non o 2023 completo, porque faltaba un trimestre para avaliar. E dos que pronunciábanse precisamente sobre ese volumen de reparos de intervención que levanta sistemáticamente a alcaldía. Falaba, nas súas conclusións, de prácticas colusorias. Falaba de que había que revisar ese tipo de cuestións. Decía, por exemplo, na conclusión terceira, os expedientes que cumpren varios dos parámetros que na contratación pública poden levar a unha opinión de existencia de posible contratación fraudulenta deben de ser obxecto dun control máis exhaustivo, tanto na súa tramitación como na súa execución, en particular analizando a ausencia de definición do obxecto de contrato e tramitación de urxencia que limita a concorrencia, incumprimento dos prazos que justifican
o emprego de tramitación de urxencia. Unha única empresa que se presenta a algúns das ofertas. Demoras na execución de prestación sen imposición de penalidades nin resolución. Nunca hai penalidades. Vemos constantemente incumprimentos non que son chamativos, que a población non entende, como hai algúns pavimentos que quedan como quedan, algún adoquinado que, Dios mío, pois resulta que nunca hai penalidades ás empresas, que a execución é totalmente inaceptable. Documentación justificativa das prestacións realizadas xenérica, incoherente ou errónea, é outro dos puntos que destacan. Fala de prácticas de big reading, en termos de normativa europea, sexa por unha oferta de conveniencia ou unha oferta ficticia, un acordo entre licitadores. Eso falo de contratos, de pagos de facturas que se fixeron en Culleredo, en donde di fai precisa actuación da Administración Pública Licitadora para prever a súa comisión e tomar as medidas de control e sanción que procedan. Teñen ustedes unha serie ampla de propostas do Consello de Contas, bastante recente a respecto da conta de 2024. Foi hasta o terceiro trimestre do 23. Non aplicaron ningunha das propostas. Ningunha. Siga habendo 6 millóns de euros de reparos. Fixeron vostede únicamente a licitación daqueles servicios aos que se viron obrigados por extinción da empresa Salo que viña prestando os servizos de sardiñería, limpeza viaria e a sardiñería en precario. Foron os únicos que licitaron. Non siguen estando sin contrato, por exemplo, o suministro de auga potable desde 2014, 12 anos, sin contrato, 1.800.000 euros ao ano, que a empresa Gestagua sigue xestionando sin ningún tipo de vínculo contractual con Culleredo. A asistencia a domicilio, a empresa AC Maiores facturou no primeiro trimestre de 2024 317.000 euros, sin ningún tipo de relación contractual con Culleredo. O alumeado público, os contratos de suministro eléctrico, os contratos de servizos telefónicos, os seguros, os extintores, os ascensores, os servicios xurídicos, os suministros de combustible á flota municipal, os conserxes, o mantemento de edificios públicos, o mantemento de viais, os desbroces, mesmo a transmisión dos plenos, redes sociais e xestión de publicidade e propaganda. No seu día, por certo, houve un contrato de un ano no que o BNG desvelou que caducara había tempo e que se estaba facendo a xestión de redes sociais, ao seguimento da acción municipal, esas fotos que lles fan tan bonitas cando van vostedes xunto aos saltimbanquis da feira medieval, pois resulta que todo eso faise sin ningún tipo de relación contractual. Os contratos menores seguen sendo unha auténtica barbaridade. O curioso é que vostedes, a pesar do que dixeron hai uns meses no pleno, ou hai un tempo, resulta que a día de hoxe, comprobei na hora pola mañán, solamente está os contratos menores do terceiro trimestre de 2023 e os dous primeiros trimestres de 2024. A ustedes debe parecer estar ao día que desde hai 2 anos non asa os documentos que ten que haber a respecto dos contratos menores. Pero botando un ollo ao terceiro trimestre, ese que ainda non analizou o Consello de Contas, de 2023, resulta que, por exemplo, vostedes continuaron tendo contratos menores que a empresa Ian Rumbo por importe en un trimestre de 157.000 euros. Con Pedra Gallada, 108.000 euros en un trimestre de 2023. L2 Enseñería, 41.000 euros. Autos Iglesias, 18.000 euros. E así podríamos seguir hasta o infinito. Hai que decirlo tamén, nun contexto de preocupación social pola corrupción dos dous principais partidos do ámbito estatal, non se pode pensar que todo isto é gratis. É lícito que calqueira poda pensar que nada disto é gratis. Nada máis. Moitas grazas. Ben, procedemos a responder só os temas relacionados ca conta xeral por coherencia coa anterior intervención
E o resto non é obxecto do debate da conta xeral, isto non é o debate nin orzamentario, nin a conta xeral sustitúe o debate de orzamentos, nin de calquera outro procedimento. Co cal, independentemente de que no seu argumentario non somos quen, nin pretendemos de decidir como teñen que facer, nin moito menos, sin a resposta, por favor, que se ciña única e exclusivamente a conta xeral, e todos os temas que se xan plantexados poderán ser respondidos noutra moción ou noutro pleno no que corresponda á temática. Gracias, concelleira. Bueno, pois moitas gracias, señor alcalde. Quería dicirle, señor Chouciño, que o retraso nesta conta xeral, que realmente lamentamos que se produciu, tal e como lles comentei no anterior pleno da liquidación do exercicio 2025, por causas totalmente allegas á nosa voluntade, derivouse da baixa e períodos en que non estuvo a interventora titular, que pasaron por aquí hasta 4 interventores, e decir que non obstante, tan pronto como estuvo formada a conta xeral, que o día seguinte ou o mesmo día xa se convocou a Comisión Especial de Contas e tan pronto como estuvo o certificado de non existencia de alegacións, convocouse este pleno para poder rendir a conta o máis pronto posible. Decir tamén que sí que é posible que no período entre o 31 de decembro e o momento actual se limitase o acceso a algunha subvención convocada pola Xunta, pero decir que ese requisito non o exixe ningunha outra administración. Por outra parte, fala vostede sempre da memoria do exercicio, da memoria da alcaldía. Creo que se confunde, porque coa memoria, e xa o dixen anos anteriores, a memoria da conta xeral non é a memoria do orzamento, que sí que é unha memoria da alcaldía. Esta é unha memoria que confecciona a interventora e como o resto da documentación da conta xeral asinada igualmente polo alcalde. Con respecto ao Consello de Contas ao que vostede se refería, dicir simplemente que non existe, non determinou o Consello en ningún momento que houvese ningunha práctica colusoria. E con respecto aos bens do CLT, aos que vostede se refería, decir que esos bens si están incluídos no inventario municipal, ou algún outro inventario, é de recoñecer que non está totalmente actualizado, que é unha asignatura pendiente e que procederemos á súa actualización tan pronto como sexa posible. Con respecto ás magnitudes que se representan nesta conta xeral son os resultados, non os orzamentos, polo tanto, pódense producir variacións nos aforros, nos ingresos, nos gastos, pero isto non se fai con ánimo nin de enganar, nin de... É un resultado contable que fai a propia interventora e non se ven aquí a valorar a xestión, senón a dar conta. Isto é un resultado contable. Non sei en que parte non se entende desto, pero a liquidación trouxose a pleno fai un ano. En esa liquidación se recollía todo, de feito é un dos documentos que forma parte da conta xeral e está todo aí recollido, polo que pedimos que o apoien. Moitas gracias. Sí, Izaskun. Gracias, buenos días. Bueno, hoy estamos debatiendo la cuenta general del 2024 y quiero explicarle qué significa esto para cualquier vecino. La cuenta general es el documento que explica qué hizo este Gobierno con el dinero de todos los vecinos durante el 2024. Y precisamente por eso la cuenta general retrata perfectamente la forma de gobernar de este Gobierno. Y lo primero que retrata es una forma de gestionar basada en llegar tarde, porque esta cuenta general llega 10 meses tarde, 10 meses. Algunos pueden pensar que es un simple retraso administrativo, pero los vecinos de Culleredo ya saben que cuando este Gobierno llega tarde, llegan tarde las obras, llegan tarde las ayudas, llegan tarde los proyectos y demasiadas veces las oportunidades ya no llegan. Porque esta forma de gestionar que tienen ustedes acaban afectando a la vida de los vecinos. Nos costó el Obradoiro de Emprego,
tanto en la primera como en la segunda convocatoria. 400.000 euros para formar y dar una oportunidad laboral a personas desempleadas. Nos costó el no poder presentarnos al programa Talento Mozo, otros 400.000 euros para que muchos jóvenes pudieran dar sus primeros pasos en el mercado laboral. Y seguimos viendo subvenciones concedidas que perdemos por acumular retrasos en su ejecución mientras los vecinos siguen esperando las actuaciones prometidas. Cada expediente que llega tarde acaba afectando a un vecino que pierde una oportunidad. Pero esta cuenta general dice todavía algo más. Durante 3 años hemos escuchado siempre la misma excusa, que si gobiernan en minoría, que si el Partido Popular bloquea, que si la oposición no les deja gobernar. Pues hoy esa excusa se desmonta con los datos de esta cuenta general, porque una vez prorrogado el presupuesto, ¿quién licita las obras? El Gobierno. ¿Quién redacta los proyectos? El Gobierno. ¿Quién solicita las subvenciones? El Gobierno. ¿Quién ejecuta las inversiones? El Gobierno. La oposición no puede impedir ninguna de estas cosas y precisamente eso es lo que evalúa la cuenta general. Y los datos son muy claros. Culleredo terminó 2024 con 18,3 millones de euros en tesorería. Generó más de 8 millones de euros de superávit. Dejó más de 16 millones de euros del presupuesto sin ejecutar. La ejecución del gasto apenas alcanzó el 57% y la inversión real ejecutada durante todo el año apenas superó 1,7 millones de euros. 5 datos y una sola conclusión. Hay dinero. Lo que faltó fue gestión. Y todavía hay otro dato que explica perfectamente por qué Culleredo lleva tanto tiempo estancado. El último presupuesto que ustedes presentaron fue del 2023 y desde entonces ni un solo presupuesto nuevo. 3 años viviendo de prórrogas y 3 años culpando a la oposición de unos resultados que dependen exclusivamente de su gobierno. Porque el problema nunca fue aprobar un presupuesto, el problema ha sido que son incapaces de ejecutarlo. Y hay algo más que tampoco deberíamos normalizar. Los informes de intervención vuelven a reflejar una gestión marcada por los reparos. 201 reparos levantados por más de 7 millones de euros. Esto no es un error puntual. No hablamos de una forma de gestionar que se ha convertido en habitual. Y cuando una administración vive instalada en el retraso, en la improvisación y en la baja ejecución, quien acaba pagando las consecuencias no son los concejales, son los vecinos, los que siguen esperando que se arregle una calle, los que siguen esperando un parque en condiciones o un pabellón digno o una ayuda que llega tarde o una oportunidad que nunca llega. Por eso nuestro voto será de abstención, porque la cuenta general debe aprobarse, es una obligación legal, pero abstenernos no significa avalar la gestión que esto refleja. Y la gestión que refleja esta cuenta general es la de un gobierno que es incapaz de mejorar y de transformar la vida de los vecinos de Culleredo. Y ya termino con una reflexión. Durante estos años han intentado convencer a los vecinos de que el problema de Culleredo era la oposición y hoy sus propias cuentas dicen todo lo contrario. El problema de Culleredo nunca ha sido la oposición. El problema es que mientras ustedes buscan excusas y culpables, Culleredo pierde tiempo, pierde subvenciones y pierde oportunidades. Porque gobernar no consiste en buscar excusas al porqué de las cosas no salen. Gobernar consiste en conseguir que salgan. Y eso es exactamente lo que esperan los vecinos de Culleredo. Un gobierno que llegue a tiempo, que planifique, que cumpla lo que promete, que ejecute lo que aprueba y que convierta cada euro público en una mejora real para la vida de las personas. Esa es la forma de gobernar que Culleredo merece y en la que esta cuenta general demuestra que ustedes no están a la altura. Muchas gracias por su intervención. Concelleira, ¿alguna puntualización? Bueno, tal e como decía anteriormente, é certo que a Xunta é a única administración que se terá conta rendida para poder optar a subvencións, non tendo en conta estas circunstancias excepcionais. De todas formas, decirle, señora Gorostizu, que a maior subvención que se perdiu para Culleredo durante ese exercicio, durante o 2023 e anos posteriores, derivou precisamente do seu voto en contra neste pleno ao CETIN, que podía hoxe en día estar servindo
para uso de todos os veciños e veciñas de Culleredo na Cros. Non se ría, era unha subvención moi importante, iba a invertirse en I+D+I e en talento, que podíamos ter, ademais, gratis para o Concello, con 0 euros que nos podía sair das nosas arcas municipais, e neste momento os veciños podían ter ali salas multiusos e outras e moitas instalacións á súa disposición. Bueno, vostede, claro, prefire que fora para outro concello da súa cor política, e non me extraña que o quixeron porque realmente é unha moi boa inversión. Con respecto ao que decía vostede do baixo nivel de execución, debeuse, como decía antes eu e comentaba a señora Tais, a propia tramitación, as autorizacións sectoriais. De todas formas, hai que decir que a liquidación, que como dixen anteriormente, fai un ano xa que a trouxemos a este pleno, empezou con un importante remanente de tesourería, casi 18 millóns, que podemos usar como fonte de financiación para realizar outras inversións e gastos, tal e como se demostra neste orzamento prorrogado. De feito, empezamos 2024 con un orzamento prorrogado que non tiña ningunha inversión, 0 en inversións. O orzamento sempre empeza con 0 inversións se é prorrogado. Incorporamos remanentes por importe de 10.700.000 euros, xeramos crédito por 1.100.000 e quedaron, polo tanto, sobre 12 millóns disponibles para facer inversións. E, como vostede di que non fixemos inversións, decirlle que iniciamos a tramitación da metade das inversións por 5.700.000, adxudicáronse a mitade, 2,5 millóns durante o exercicio, dos cales se executaron íntegramente 1.600.000 e os restantes continuaron en execución. Non é diñeiro non investido, senón obras en execución, que, como decía anteriormente, se trasladan para o exercicio seguinte e se trasladaron e seguiron en execución. E decir que a previsión está distorsionada realmente con respecto á execución, porque na incorporación de remanentes non dá lugar a un recoñecemento de dereitos. De aí se debe en gran medida a discrepancia na execución. E logo, con respecto aos reparos, decirlle que, bueno, si hai reparos en este Concello e en todos os concellos, pero nós sempre seguimos o procedimento legalmente establecido e facemos a discrepancia correspondente. A sociedade vai por diante, obriganos a facer contratos áxiles que nos permitan sacar adiante as necesidades dos nosos veciños e veciñas. Para eso xurde a figura do reparo, a figura da discrepancia, e ninguén nos dixo que esas discrepancias fosen incorrectas, e con eso conseguimos sacar adiante os contratos e as necesidades dos nosos veciños e veciñas. E decir tamén, que non me lembrei antes, con respecto ao señor Chouciño, que o informe de reparos nin o de discrepancias forman parte da conta xeral, senón que foron coa liquidación, ao igual que este ano, e recordarán, o terán moi fresco, porque foi a semana pasada a liquidación de 2025 e aí se incorporou o informe de reparos. E non me lembro agora de nada máis para continuar. Gracias. Procedemos á votación. Centre, por favor, o debate na conta xeral. Imos ver, decía que por alusións, claro que hai que, ademais, estando no regulamento, no segundo turno de intervencións, señor alcalde, eu non o sei. Si que eu que non sou, eu non. Por tanto, mire, é que vostedes teñen un relatorio que non se sostén en absoluto e que, ademais, é simplemente unha fuxida cara adiante. Di a señora Marta Iglesias que non é obxecto de debate certas cousas. Decide ela o que é obxecto de debate. Igual. A intervención pode decidir debatir e argumentar ou non. Mire, non é obxecto de debate o feito de que en 2024 vostedes non seguiran en absoluto, estamos falando de 2024, o exercicio do que estamos falando contable, non seguiran en absoluto as recomendacións do Consello de Contas. Non é relevante, non é obxecto de debate
que digamos desde o BNG que non hai un inventario e está reflexado así na conta xeral. Non é obxecto de debate de argumentar que houve 6 millóns de euros en 2024 de reparos de intervención que foron sistemáticamente levantados pola alcaldía, que é unha sistemática, é un modus operandi, non é unha casualidade, non é unha factura que ven que hai un malentendido, non, é un modus operandi, ti pasa aquí, veña, gastamos os cartos, sacamos do saco, que non pasa nada, porque cando ven o reparo, xa verá que non levante, xa verá algún técnico que diga que había que fazer este gasto. E se non hai, non pasa nada, que é un cargo político, cousa que é totalmente anómala, atípica, ilegal. Non é obxecto de debate que digamos que no exercicio 2024 do que estamos falando e rendindo contas non estean disponibles os contratos menores de 2 dos 4 trimestres. Son de hai máis de que hai ano e medio. É dicir, o terceiro trimestre de 2024 non están os contratos menores que teñen que estar obligatoriamente listados e estaban no seu tempo, agora xa non están, no portal, na plataforma de contratación do Estado. Non están nin o terceiro trimestre nin o cuarto. Xa, o 2025 ningún deles. Ustedes decían hai uns meses aquí que iban a regularizar eso, que ahora xa xa se puseran as pilas. Xa, igual que van cortar a desbrozar as cunetas o día da festa, pois tamén iban o último ano de mandato poñerse as pilas con esta transparencia. Pois, decíame, señora Marta Iglesias, que as discrepancias non son obxecto de rendición da conta xeral, pero é que llas pedimos. Temos dereito a elas. Pedimos llas na comisión. Queremos ter antes do pleno. E doulles igual. Dixeron, claro, é que non nos interesa que esas discrepancias. Claro, se chega aquí, en vez de falar así ao bulto, non, das discrepancias que vimos firmadas por cargos políticos, pois pudiéramos dizer a cantidad delas e polos importes e por que cuestións foran, pois claro, igual vostedes salían... Bueno, é moito decir, pensar que iban a salir os colores a vostedes, é moito decir, non? Decía que o centro logístico, os dous edificios e aparcamentos, sí están incluídos no inventario. E daquela, porque aínda non fomos a por eles. Porque lle están rendindo beneficios a unha empresa privada que non ten ningún tipo de contrato, ningún tipo de concesión. Vale, en 2024, que a estimación que facemos, totalmente realista, superior ou próxima aos 300.000 euros, vale, voten conta, señores. En 4 anos, canto lle rendiu a unha empresa privada? Durante 4 anos, 300.000 euros de rendemento ao ano. É 1.200.000 euros nese 2024 do que estamos falando. E non lles importa en absoluto. En realidade non é que lles importe. Volvo a remitirme. Todo o mundo está legitimado a pensar o que lle dé a gana do que están facendo vostedes, deixando en mans dunha empresa privada un aparcamento que rinde ese volumen económico. Cada un pode pensar o que dá a gana. Eu creo que sería unánime o que podemos pensar. Ben? Creo que con eso quedaron aclaradas cuestións que puso a señora Marta Iglesias. Efectivamente, agotamos o noso segundo turno de intervención. Señor alcalde, o que tiñamos dereito. Moitas gracias. Sí, alguna intervención máis, quizás. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, queda aprobada a conta xeral cos votos do Grupo do Goberno, a abstención dos grupos Alternativa dos Veciños e Grupo Popular e o voto en contra do BNG. Moitas gracias.